Hoxe é un día moi especial nos Nortos, porque fais entrega do primeiro premio a xogador e xogadora do mes. Vamos a proceder a entrega do primeiro premio de xogador do mes do Galicia de Alos, Nortos e Lotos. E vamos a comenzar cos macholos. Vale. O top 3. As cabuxas. Moi ben. En terceiro lugar, Hugo, 34 puntos. En segundo lugar, Mateo, 42 puntos. En primeiro lugar, Chávez Junior, 43 puntos. Ya estamos dando lecciones al hijo del emperador. Entrego o premio á vicepresidenta da sección femenina do Académico, xogadora, adestradora, Vero. Moi ben, seguimos con as rodillas que viñeron con moita forza. Vale, campeonas da apertura. En terceira posición, Sofi, 30 puntos. En segunda posición, la ausente Clara, 32 puntos. La campeonisma por un punto, Nati, 30. Entrega o premio vicepresidente da sección masculina, tesoreiro, representante no Comité de Sabios o Gaélico, e xogador e fundador dos Rochos, Tino. Como sabe poñerse unha cosa.